Este mediodía o cheiro a xofre na contorna dos Arcos de San Bartolomeu daba as primeiras pistas do que estaba a punto de pasar. Como cada 23 de agosto, o demo quedou libre en Pontevedra. Un día o ano non fai dano, escapamos! Vamos por aí a divertir os nenos. Acompañado por músicos e pola súa comitiva, o demo percorreu a zona bella da cidade, perseguido en todo momento polos nenos que só tiñan un obxectivo, quitarlle o rabo. Yo espero que salga el demonio, ya que es 23 de agosto, que en teoría San Bartolomé le deja salir por un día al año. El demonio va corriendo y tiene como un rabo y hay que quitárselo. Esperé a que outros nenos foran para quitarlle o rabo e aí aprovechei. Arrancándoselo. Y justamente yo fui la que logré terminar de sacarle la cola. Agarré la parte y ¡fa! Unha festa na que hai de todo, baile, música, broma, xogos, tamén sustos, pero na que cada ano participan cada vez máis cativos. Cada ano vai a máis, claro, desde fai 21 anos, este é o 21º ano que facemos, pois vai crecendo, vai sumando xente, vai xente cada vez haberá máis nenos disfrazados e toca traballar. Que viene por todo Pontevedra y que hace trastada. Me da así como un poco de que me pinche el culo. Corro e tamén pois facemos, tiramos os dardos e xogamos. A festa foi recuperada en Pontevedra no ano 2001 grazas a unha importante labor de investigación. Agora xa é unha cita imperdible no calendario pontevedrés, na que gozan nenos e adultos. Porque es una tradición que a mí ya me lo ha contado mi padre, imagínate, y que hace, pues emociona mucho a los niños. Traía rapazas cando eran pequeniñas e agora veño eu para velo e para sacarlle fotos cada ano. Está moi ben todo isto. De maravilla. Ben, moi ben, sempre ven todos os anos, entonces non hai problema. Tras dúas saídas máis durante a xornada, o demo volveu ao seu inframundo, agardando a repetir a festa e comezando a conta atrás cara ao 23 de agosto do vindeiro ano.